din que o bico é pura química. Pero resulta que tamén é pura prehistoria. Ou polo menos, iso é o que nos conta un estudo recente da Universidade de Oxford. Este xesto de agarimo, de paixón ou de simple mostra de afecto podería ser máis antigo do que imaginamos. Nin máis nin menos que 21 millóns de anos. Todo apunta a que o bico evolucionou no devanceiro común dos humanos e dos simios. E máis, existe un 84% de probabilidades de que os neandertais xa intercambiasen microbios a través da saliva con total complicidade. Pero se algo demostra esta investigación é que no fondo o bico é unha linguaxe universal, tan especial como inesquecible. Sabes que as avós dan sempre un bico pero repetido, sabes? Que che fan, pois así daba ela. Hai algúns anos, nalgún verán, con unha chica, estaba moi nervioso e foi o primeiro bico. Mais alo dos primates, outros animais tan diversos como os osos polares, lobos, cans e mesmo algunhas aves tamén se bican como un xesto de compartir a súa felicidade. E aínda así, este acto de xuntar os beizos cor doutro individuo non parece ter ningunha vantaxe, nin na reprodución, nin na supervivencia das especies. Do home das cavernas ata os nosos días, o bico sobreviviu, sendo imprescindible nas nosas vidas. Pero, que provocan en nosos bicos? Pois eso queremos averiguar hoxe contigo, Héctor, porque parece unos alucinante ese estudio de que xa os homes das cavernas, os neandertais, pois descubriran que dá placer bicarse. Que o bico ten 21 millóns de anos, algo que facemos ou deberíamos facer a cotío, ao final ten 21 millóns de anos de historia e que ademais foi clave na evolución da especie humana ese bico, ese intercambio de afecto de bacterias tamén, porque cando nos bicamos non só se producen certos estímulos de placer, senón que tamén intercambiamos bacterias que ás veces é positivo e ás veces é negativo. Claro, pero que mecanismos se activan cando bicamos? Que entendo que a eses homes do pasado pois rentáballes, non? Como din agora os novos. Claro, xusto. Pois mira, todo isto que temos por aquí detrás, o sea, no noso cerebro, actívanse unha serie de áreas que, por suposto, van a producir placer e outra serie de beneficios non só a nivel psicolóxico, senón tamén a nivel físico. O sea, que bicar paga a pena. Imos ver primeiro que vai disminuir o cortisol, é dicir, a famosa hormona do estrés, que todo o mundo coñece, bueno, pois vai disminuir ese estrés, ou seja que, en principio, temos máis relaxación, menos estrés, cando estamos bicando. O seguinte mecanismo que se activa, a dopamina. Que fai a dopamina? Sube. Que o que provoca a dopamina? Provoca pracer, provoca benestar, provoca que queremos, ademais é unha sustancia moi adictiva. Queremos máis. Entón queremos máis. O noso cerebro actívase, ese receptor de pracer do noso cerebro actívase e vamos querer repetir ese bico máis adiante porque queremos máis pracer. Así que a dopamina. O seguinte que se activa, a serotonina, que é a hormona tamén da felicidade, do pracer e da excitación. Co cual vemos que xa o noso cerebro está continuamente activado. Logo vemos a epinefrina. Que ocorre con esta epinefrina ou adrenalina? Que tamén se vai disparar un pouco. Aquí, claro, ímolo notar a nivel físico. Que nos sube la bilirrubina, como canta Juan Luis Guerra, aumenta a frecuencia cardíaca, a frecuencia respiratoria, esa excitación que aumenta un poquinho, vemos, sube un poquinho a tensión, pero non hai que preocuparse, podemos seguir bicando igual. E logo a oxitocina. Esta é a hormona que a moita xente lle sonará tamén porque intervén nos partos, pero ademais de nos partos tamén, esa oxitocina tamén é a hormona que xenera eses vínculos, o apego, non só a excitación que veíamos na parte de arriba e o pracer, senón tamén o apego, o afecto, o cariño. Todo iso vai depender da oxitocina. E por último xa as endorfinas, que non é unha hormona, pero é un neurotransmisor que vai provocar tamén esa sensación de prazer e que o noso cerebro se active. Así que é unha boa forma de activar o noso cerebro. En resumo, que beneficios ten bicarse? Ese o tolo máis, por como nos estás dicindo. Bueno, o primeiro queimamos calorías tamén. Queimamos calorías. Sí. Un bico de 3 minutos, xa é un ratiño, un bico de 3 minutos queima 15 calorías. Non é moito, pero se queremos queimar máis, pois máis tempo bicando. Ou seja, que é unha boa forma de queimar calorías ademais de ir ao gimnasio. Logo tamén vemos que fortalece eses vínculos, esas emocións, ou seja, vai mellorar o estado de ánimo, porque todas esas hormonas que veíamos que se activaban van provocar pracer, van a activar sensacións
sensación de benestar, de placer, así que vai mellorar o noso estado de ánimo. Se pola mañá xa nos bican, xa saímos da casa con outro estado de ánimo. Logo, vai reducir a tensión. Non hai que deixar os antihipertensivos, pero se tomamos moito sal, bicamos moito, baixa a tensión, ímolo compensando pouco a pouco. Ves todos os beneficios que ten bicar. E reduce a dor, é dicir, é como un analxésico. Totalmente, os bicos son un analxésico natural, pero por qué? Por todas as hormonas que veíamos antes, as endorfinas, a dopamina, todo eso vai a actuar nos nosos centros cerebrais de placer e a dor vai diminuir, así que menos nolotil e máis bicos. Bueno, algo malo ten que ter, estarán pensando vostedes na casa, antes nos adiantabas. Claro, bicarnos así a discreción, pois tamén pode ter a súa contrapartida, non? O problema é a hixiene da boca, que non sempre é boa, esa hixiene da boca. Entón, que podemos transmitir? Pois podemos transmitir tamén enfermidades. Non ten que asustarse ninguén, porque temos un sistema inmunolóxico, polo xeral, bastante forte, pero sí é certo que se andamos bicando por aí sen mirar, pois ao final podemos coller diferentes enfermedades. O primeiro, o herpes labial. Se a outra persoa ten o pequeno niño herpes que aparece moitas veces nos labios, estamos aí bicando, probablemente acabemos tamén cun herpes labial. Falamos da mononucleose, a famosa coñecida como enfermidade do bico. Ou seja, realmente ao final hai tamén pode aí unha enfermidade que leva o seu nome. Falamos tamén nesta época sobre todo de gripe, de COVID, de resfriado. Pensa que se estas enfermidades respiratorias se transmiten cando nos esbirramos ou tusimos, porque esas partículas quedan flotando no aire, se estamos bicando na boca a outra persoa, pois claro, xa non... se estamos neses 3 minutos para queimar calorías, intercambiando fluidos, pois intercambiamos tamén toda esta serie de problemas gastrointestinais, caries tamén, as bacterias que provocan as caries tamén a través dos bicos. De feito, pensa que os nenos, cando nacen, na súa boca non teñen as bacterias da caries. Ou seja, se un neno, cando nos lo bicamos, é cando lle estamos transmitindo esas bacterias da caries pouco a pouco, pero bueno, hai que bicalo igual o neno, Non, claro, por suposto, por Dios. E logo, pois, menixite, papeiras, incluso, ollo, temos aí dúas enfermidades de transmisión sexual, como son a sífilis e a gonorrea. Que me dis? Que estas infeccións de transmisión sexual tamén se poden transmitir bicando. Así que, bueno, vámonos bicar. A xente que na casa escoita Héctor que poñan unha balanza. Sempre compensa, porque ademais temos certas cousas, certos truquiños que podemos aplicar para diminuir o risco de coller todas estas infeccións. Pois lava os dentes o primeiro que se me ocurre, sí. Non? O sea, para previr. Héctor, que quero preguntarche por outra cousa, porque... mira, para que a xente se adivine na casa por onde van os tiros, voume por estas gafas amarelas que os espectadores que nos siguen habitualmente saben que pode ser sinónimo de que falemos dun famoso futbolista. Son as gafas de Velo Mundo desde o seu punto de vista. As gafas de Marco Llorente, que xa saben vostedes que ten, bueno, pois estes métodos así un pouco así para proteger a súa saúde. Estas imaxes fixéronse virais porque vemos o deportista sacando o seu can a primeira da mañá a 0 grados sen camiseta porque di Marco Llorente que así o seu sistema inmunolóxico de ferro. A ver, Héctor, por se alguén na casa quere copiar a Marco Llorente, isto está ben ou está mal? Contanos. Con Marcos Llorente ocorre algo que é moi curioso e que sempre pasa, é que escolle unha parte de verdade, hai unha base normalmente que ten realidade, pero logo eleva a exageración. É como dicir, cando poñer a luz cálida é positivo, sí, pero non luz vermella en toda a casa, non? É elevar sempre todo o tema ao extremo. En este caso está ocorrendo o mesmo. Si é certo que temos unha parte no noso corpo que é a graxa parda e que se activa co frío, pero co fresco, non co frío a 0 graus. É dicir, se queremos activar e queimar esa grasa parda que todos temos, pois que podemos facer? Pois baños non moi quentes, senón un pouquiño frescos, pasear ao fresco, pero non a 0 graus. É dicir, un fan do Atlético de Madrid, de Marco Llorente, que viva na Fonsagrada, e diga, veña, pois mañá vou pasear así como a él. Boa idea ou non? Moi mala idea. Primeiro, porque pensa que nós temos a temperatura corporal, se ahora mesmo poñemos un termómetro, a 36,5, máis ou menos, non? A temperatura corporal que temos cando estamos ben. Se baixa por debaixo de 35, ollo porque estamos entrando en hipotermia. Eso xa ten consecuencias para a nosa saúde. E claro, paseando a 0 graus, así espío, pois eso xa empezando por aí. E logo o sistema inmunolóxico non se vai fortalecer, todo o contrario. Pensa que nos a primeira barreira de defensa que temos son os anticorpos que temos nas vías respiratorias altas. Cando estamos respirando aire frío, eses anticorpos bloqueanse. Entón non estamos precisamente protegéndonos. Pois conclusión, malísima idea, malísima idea.